xa sabedes que xa levamos 3 semanas facendo o traslado. Este mismo luns trasládase a cirurxía xeral e a neuroloxía, a neuroradioloxía, e desde logo estaremos moi atentos. O xerente di que non ha habido problemas tampouco hoxe, nin o luns pasado, cando se trasladaron pois toda a pediatría e a obstetricia fundamentalmente. E bueno, xa temos aquí un bon número de pacientes, xa temos aquí un bon número de profesionales traballando e continuaremos a facelo nos próximos días. Detrás deses 18 millóns de euros captados, detrás desas 31 patentes, detrás deses 489 artículos publicados, detrás desas 39 tesis, 119 ensaios clínicos e 99 estudios observacionais, hai moito traballo, moita calidade científica, moita calidade de todos os profesionales, de vos, de todos os clínicos que vos dedicades á investigación. Toda esta cabaña de la que hablaba necesita ser alimentada. Alimentada con produtos de calidad que colaboren a mantener e incrementar esos sellos de calidad. Para ello, contamos con más de 100 establecimientos dedicados a la fabricación de piensos compuestos para la alimentación animal que registran una producción superior a los 2,9 millones de toneladas. Dentro da iniciativa que ponemos hoxe en marcha, que son Árboles con Historia, unha ruta divulgativa e turística, que forma parte este pazo dese percorrido, percorre 12 concellos, e tamén ao largo de todo ese percorrido podemos recoñecer 52 exemplares de árboles ou formacións senlleiras. A partir de hoxe está na páxina web da Consellería unha guía, un dossier explicativo de todo o percorrido, das formacións que podemos observar e ver. O noso objetivo é, bueno, pois seguir incorporando novos itinerarios a novos concellos.